Nos últimos 25 anos, o Concello de San Cibrao ten multiplicado a súa poboación. Hoxe están a piques de chegar os 6.000 habitantes e a vivenda supón o seu principal reto. Por esa razón, veñen de asinar un acordo de cesión de solo coa Xunta de Galicia que permitirá a construción de 12 vivendas públicas. Temos moitas zonas nas que se pode urbanizar vivenda unifamiliar, pero hoxe estamos aquí para presentar un proxecto de vivenda en edificio dentro dunha urbanización a quen lle quero agradecer tamén os veciños que hoxe nos acompañan aquí. Son os veciños que veñan a interesarse por un proxecto, é unha fórmula que vai a instaurar a Xunta de Galicia, o que xa instaurou, que está facendo vivenda de promoción social debido de promoción pública debido ao problema de vivenda que temos na nosa comunidade, non? En todo Galicia e particularmente tamén en Ourense. Se queremos que medre a nosa provincia, se queremos que medren os nosos concellos, pois temos que ter vivenda para poder ofrecela, non? Ademais, hoxe mesmo publicouse no perfil de contratante da Xunta a licitación da redacción do proxecto e dirección de obra do inmoble por un importe de 95.000 euros. As empresas interesadas neste contrato terán ata o vindeiro 24 de outubro para presentar as súas ofertas. Estas vivendas de promoción pública non son só para veciños e veciñas, que por suposto tamén senón para traballadores que queran vir a residir a San Cibrao das Viñas, porque estas vivendas se adxudicarán a inscritos no rexistro de demandantes que residan no Concello de San Cibrao ou tamén que traballen no Concello de San Cibrao. Non perdemos o tempo e por iso a alcaldesa hoxe mesmo se publica no perfil do contratante a licitación para que proxectistas presenten as súas ofertas para redactar os proxectos e a dirección de obra desta inversión de 2,3 millóns de euros estimados para que estas vivendas sexan unha realidade o antes posible, para poder licitar canto antes posible esa execución de obra, para que sexa unha realidade o antes posible e seguir así mellorando a calidade de veciños e veciñas de San Cibrao e tamén seguir así a incrementar a poboación que está a traballar aquí e que quere residir en San Cibrao das Viñas.